Achégase o fin de ano e con el festas e bailes que se organizan en numerosos establecementos, concellos ou casinos, como é o caso do baile de fin de ano do 2011 do Círculo Recreativo Cultural de Chantada, que para esta ocasión presenta un suculento programa. Ás 12:30 da noite dará comezo o baile co grupo Oro Negro. A novidade sorpresa virá a partires das 4:30 da mañá. Hai unha sorpresiña, si, esperemos que sexa agradable, que a xente que a entende e bueno, esperemos que sexa concurrida, porque é unha maneira de alguna maneira de facer máis socios, de que a xente vexa que aquí, que bueno, que se fan cousas e que se fan cousas bonitas. Si, vai haber unha sorpresa. Bueno, vamos a tirar un poquinho máis da lengua, porque creo que a sorpresa, un chico, unha chica... Ui, pero iso así deixa de ser sorpresa, se me preguntas. Bueno, non hai inconveniente en dicírvolo. Traemos uns strippers, é un chaval e unha chavala, chámanse Nano e Diana. Entonces actuarán a partir das 4, evidentemente isto ten que ser un programa que, home, non recomendamos para nenos, mas ben para maiores, por iso o horario, a partir das 4, e cun espectáculo que les farán, e ademais cunha pequeniña sorpresa ao final tamén, que sortearán unha prenda cada un deles. O sea que pouco a pouco as prendas poden ir desaparecendo. Esperemos que sí, porque, home, nos días festivos tamén, ademais, é que hai calor, moito calor humano, e ademais temos calefacción. Enta que a xente se desnuda un pouco non pasa nada. E despois o chocolate. Despois o chocolate, por suposto. Despois, oiga, xa é cada un que faga o que poda. Outro xeito de empezar o 2012 é que de seguro será do agrado de moitos socios e non socios que acudan a este baile de Noitevella. Bueno, este ano tímolo un pouquiño limitado, porque claro, hai que ter en conta que é unha sociedade, que hai unhos socios, entonces para as parexas de non socios, a xente que veña acompañada de socios é outra cousa, pero para os non socios, pois hai un pequeno precio que é simbólico, máis que nada, para recaudar un pouquiño, porque de fondos non andamos moi ben. Hai que significar que este espectáculo é mediante a aportación dunha donación dunha persona que nos dixo que non comentáramos nada. Entonces, bueno, aceptase punto. Por outra banda, no casino, o día 31 ás 8 da tarde, celebrarase un bingo en favor da Asociación de Alzheimer.